As declaracións realizadas onte polo alcalde Abel Caballero cifrando en 20 millóns de euros o custo da prolongación do inacabado túnel da Porta do Sol até Torre Cedeira evidencian para o BNG o alcance descomunal do disparatado capricho do alcalde empeñado nun túnel absolutamente innecesario e injustificado. Compre lembrarmos que o proxecto inicial de túnel que concluía en El Duallen licitouse cun custo de 13,4 millóns de euros que o pasado ano 2023 o Goberno municipal elevaba até os 16,6 millóns. Unhas obras que se iniciaron en xaneiro do ano 2020 e que se prometía estarían finalizadas no prazo máximo de 2 anos son, a día de hoxe, un cemiterio de formigón tapado coa humanización inda por rematar da Porta do Sol e cun amaño precario e provisional na Rúa El Duallen. É escandaloso que a día de hoxe, por non coñecer, non se coñeza inda nin o estado exacto de execución desas obras iniciais. E agora, a pesar de que o prego co que se licitou a elaboración do proxecto de prolongación do túnel que ainda está por entregar estimaba en 12,2 millóns de euros o custe, Abel Caballero anuncia un aumento do 63% do seu prezo, elevando até os 20 millóns de euros. Falamos de que, en suma, o túnel inicial e a súa prolongación vanse situar en arredor da bestialidade de 40 millóns de euros. Se Fraga tivo a súa cidade da cultura, Abel Caballero quere un mausoleo subterráneo en forma de millonario macrotúnel. 40 millóns de euros para unha actuación que non era nin é necesaria para acometer a completa penalización da Porta do Sol, da Rúa El Duallen e tamén do Paseo de Afonso. O BNG advertímolo xa en 2019, antes de que se licitase o primeiro proxecto de túnel, e a experiencia destes 5 anos demostrounos dándonos completamente a razón. Durante todo este tempo, vimos como o quilómetro cero da nosa cidade puido estar sen tráfico rodado, nin en superficie, nin soterrado, convertendo a Porta do Sol nunha grande praza peonil sen que se producise a apocalipse que anunciaba o Partido Socialista para xustificar esta obra. O transporte público reordenouse e o tráfico circula con normalidade por outras vías. A pregunta que xorde nesta altura é a mesma que o BNG formulamos en solitario no 2019 cos votos en contra do PSOE e tamén do Partido Popular a unha moción coa que tentábamos precisamente frear este disparate. Para que precisamos entón dun túnel? E agora engadimos, para que precisamos de dous? A primeira pregunta, o Goberno municipal nunca foi capaz de contestala sabendo, como sabe, que o soterramento do tráfico é unha medida insustentável en termos ecolóxicos, porque do que se trata é de reducir o uso do vehículo privado despregando un modelo alternativo de mobilidade e non de meter os coches por debaixo, porque en túnel ou en superficie os coches seguen a contaminar e a producir ruído. A segunda cuestión sí que ten contestación. Ademais, unha resposta recollida expresamente no prego para a elaboración do proxecto de prolongación do túnel. Foi unha demanda da promotora privada da urbanización VIP do barrio do Cura. En setembro de 2021, esta promotora xa presentou un proxecto básico elaborado polo seu arquitecto. É claro que o deseño do túnel inicial era, como denunciamos o BNG, un absoluto despropósito e unha navallada na Rúa El Duallen que ia impedir a peonalización do Paseo de Afonso e que ia ter, ademais, graves e evidentes prexuizos para a veciñanza da contorna, incluído o barrio do Cura. E a solución da promotora privada é que se pague con diñeiro público, con diñeiro de todas e de todos, e non a cargo dun convenio urbanístico con ela a continuación deste túnel innecesario que en grande medida vai sustituir o novo vial de conexión que sí tería que pagar a propia promotora. Por todo isto, o Bloque Nacionalista Galego vamos trasladar a vindeira Comisión Informativa de Fomento a proposta de constituir unha mesa de especialistas para o estudo de opcións alternativas ao macrotúnel de Caballero. Alternativas que permitan manter a peonalización total da Porta do Sol, pero tamén e sobre todo estendela até a Rúa El Duallen e o Paseo de Afonso. Desde logo non podemos permitirnos como cidade que o enorme despilfarro xa desembolsado até o momento de engadamos outros 20 millóns de euros que poden e que deben ser utilizados para atender as inmensas necesidades que teñen o conxunto dos barrios e parroquias que fican abandonados polo Goberno municipal.